A Igrexa dixo: o corpo é unha culpa. A menciña dixo: o corpo é unha máquina. A publicidade dixo: o corpo é un negocio. E o corpo dixo: eu son unha festa. Benvidas e benvidos a Canle Abanea, un espazo de expansión do Festival de Danza e Movemento Abanea. Hoxe estamos na Mariña Lucense, hoxe estamos en Foz. Capítulo 4. O xogo. Hola, e quen ven hoxe a xogar connosco? Hola, Jacob Gómez. Hola, Carlota, ¿qué tal? Pues muy bien, muy contenta de estar aquí sentada contigo, un poco resguardada del vendaval que hoy está haciendo que nos estemos abaneando más que nunca. Totalmente, yo también muy contento de estar aquí. Las condiciones lo están poniendo un poco más especial, pero muy felices de estar aquí con vosotras. Bueno, es un punto de vista, ¿no? Un punto de vista que tiene que ver... este capítulo se llama O Xogo, el juego, y tiene que ver con, bueno, en qué consiste y si hay espacio para jugar dentro de la danza contemporánea. Es un poco la pregunta que podemos abordar durante el monográfico de hoy, además de señalar y destacar que este festival es un festival en el cual el bastión o la pieza a la punta de lanza son espectáculos que se hacen de programación en diferentes localidades. Hoy en Foz estás tú, bueno, está tu compañía. Exacto. Está la propuesta de María de Vicente, Amona de Seda, y también está Alleo de Colectivo Globo. Queríamos hablar contigo porque tú vienes con el circuito a cielo abierto y es única esta actuación que vais a hacer, ¿eh? Pues sí. Cuéntame un poco de ella, en qué consiste, cómo la definirías, desde dónde nace. Pues Quema es un dúo de danza contemporánea, como has dicho, y estaba interpretada por Julia Sanz y Joel Mesa, dos pedazos de bailarines, amigos, increíbles personas. Súper. Y la pieza me surge de algo de dentro mío que me quema. Quema es el título de la pieza. Y cuando empecé a crear el lenguaje del cuerpo, ¿no? Era como que todo me salía desde la boca del estómago, desde el volcán, que digo yo. Wow. Y era una manera de llegar a un sitio de cómo la vida nos va golpeando, nos va sacudiendo, el amor, la política, el viento que pasa alrededor de nosotras. Y quería afincar también mi lenguaje coreográfico, pero dándole la oportunidad al público de mirar la pieza desde diferentes puntos. Es decir, yo estoy repitiendo patrones coreográficos, ¿no? Como A, B y C, y luego lo cambio el plano. Si están de pie, lo he cambiado. Por ejemplo, Julia ha bajado, Joel está en la diagonal y están viviendo la misma experiencia. Y para mí esto es qué hubiera pasado si yo hubiera elegido ir en este camino o ir en el otro, ¿no? Ostras, qué bonito. Como todo el rato dándole la vuelta a esa cosa que pesa, que nos quema, que nos arde. Qué fuerte, claro, es una manera quizá de exorcizar o no de algo que tienes. Me llama muchísimo la atención porque ser bailarín al final es estar poniendo el cuerpo y entendiéndolo, pero coreografiar para otras es una oportunidad de duplicarte el cuerpo, como tú acabas de proponer. Nunca lo había pensado. Sí, para realmente. mí está siendo una aventura. Llevo 4 años en el camino de coreógrafo y es todo lo que yo me imagino y siento y veo formas y paisajes en mi cuerpo. ¿Cómo puedo yo transmitir esto a la gente con la que trabajo, ¿no? Y entonces puedo ordenar esas ideas o esas emociones, porque yo trabajo mucho desde la historia que ha pasado por mi cuerpo, pero tengo la posibilidad de ordenarlo en estos cuerpos, en este espacio, en este partitura musical. Entonces yo estoy muy ilusionado del trabajo que hago, estoy súper agradecido a la vida y al equipo que confía en mí de poder hacer esto. Es que es fundamental tener un equipo que confía en ti, si no es como, bueno, pues vas tú solo por el mundo haciendo cosas, pero es muy difícil hacer las cosas solo. ¿Cómo es tu método de trabajo? Me pregunto honestamente. A ver, tú llegas para hacer un solo como este, ¿desde dónde empiezas? ¿Lo pruebas en ti mismo y luego lo enseñas y que las demás lo pasen por el tamiz de su entender? ¿O propones como parámetros y desde ahí...? O igual ninguna de estas dos cosas. Es como que me planteo yo, si fuera coreógrafa, ¿cómo lo haría? Y digo, ahora, es que es muy difícil.
Sí. Y pasar algo tan tuyo además, porque si esta Claro. pieza es parte de una sensación propia Total. y auténtica, es como transmitirlo es un reto. Sí. Súper. Mira, como el sector es tan precario, antes de empezar una creación, yo intento tener un estudio, ¿no? Un aula donde poder crear. Entonces, tú cuando vas allí ya no tienes mucho tiempo, ¿no? Por las condiciones de este país. Entonces, esto es tan visceral para mí, la creación, el movimiento, que empiezo a investigar quién soy, cómo me muevo, qué pasa, y tengo como una idea general, ¿no? En este caso, para mí también era muy importante que el amor, no el amor romántico, sino que la palabra el amor sonara como un mantra. Que cualquier persona pase hoy por aquí y escuche el amor, el amor, el amor. Porque primero que nada, para mí en este mundo necesitamos amor. Mira cómo está todo. Y yo me emociono hablando de esto porque, no sé, estamos teniendo muchos bolos, ¿no? Y la gente nos está escribiendo, en plan, qué bonito el amor, ¿sabes? Pero no el amor de una pareja, no estamos hablando de esto, estamos hablando del amor como concepto, ¿no? Ya. Y entonces de ahí parte, yo me meto en un estudio un mes, una semana, depende de lo que sea, y llego a las bailarinas y les traspaso lo que yo he estado creando. Y luego, normalmente, conozco a este intérprete y le digo, no, piensa en este momento de tu vida. Ajá. ¿Te acuerdas cuando me contaste esto que te pasó? Pues entonces este movimiento ha venido de ahí. O si, ahora para, no me hagas el movimiento. Inténtamelo decir con palabras. O, ¿no? Y a partir de ahí, o sea, yo he traído todo el material, pero es parte de ellos. Entonces, cuando suben al escenario, es algo que quieren contarte, ¿sabes? Es como que tienen la necesidad de contarte esta historia en este exacto paso, en este exacto movimiento. Pasa un poco también con los textos teatrales, que los tienes que llevar a ti, ¿no? Y encontrar tus ideas y tus anclajes y tus camas elásticas para poder saltar un poquito más lejos. Sí, lo que me pasa es que como yo también he sido intérprete y soy, claro, necesito que me digan el porqué de esto, o qué razón tengo hoy de ser al escenario, qué voy a decir, o al menos qué está in my background, ¿sabes? Detrás de mí. Sí, total, porque si no, no te sostiene nada o casi nada. Quiero preguntarte también qué significa para ti la palabra juego. Es decir, cuando te digo juego, ¿qué te resuena dentro de esto? Pues es uno de mis adjetivos. Yo soy una persona súper juguetona. Y esta noche cuando veas Esquema verás que es un juego de movimientos, como ellos lo van interpretando. El juego es todo, ¿no? Ahora mismo nosotras ya estamos jugando de alguna manera, ¿no? Tú tiras y aflojas, cómo reaccionas. Y es súper importante que nunca dejemos de jugar, aunque seamos adultos, porque si no esto es un coñazo. O sea, hay que jugar desde hoy que he cogido un vuelo para llegar aquí, no te sientas al del lado y juegas o intentas abrirte. Entonces, no sé, yo estoy jugando todo el rato. Sí, jugando, descubriendo, explorando. Totalmente. Qué maravilla. Sí. Y así como por último, bueno, decir que estamos aquí en una plaza de Foz de cuyo nombre no es que no podamos acordarnos, sino que no lo sabemos porque hemos llegado aquí a montar el festival con unas rachas de viento de 70 por hora, un poco escapando de todo, buscando un sitio donde guarecernos, y están haciendo pruebas ahora mismo Colectivo Globo, que quizá entra un poco el audio por detrás. También hemos jugado un poco nosotros. Sí, estamos jugando. ¿Cuál es el sitio que menos vienta? Casa. Sí, estamos jugando todo el rato. Entonces era un poco para ahora describir el contexto, por si acaso se cuela el audio y alguien nos está escuchando, que entienda un poco lo que estamos viviendo. Y para terminar, quería preguntarte, Jacob, ¿cuál es tu juego favorito? ¿Está inventado, está definido, tiene nombre? Mi juego favorito... ¿Es de mesa? No. ¿Tú roleas o algo? No, mi juego favorito, que mis amigas y mi pareja están muy hartos, es en un momento que nos hemos sentado, que tenemos un vaso, sea lo que sea, yo siempre, podemos jugar a mi juego, y el juego de Jacob es que vamos a brindar todos a una y cada uno va a decir algo que desea realmente, y no puede ser algo material, tiene que ser algo que tú realmente necesites o quieras para ti, para otra persona, ¿no? Y entonces es como brindamos, o sea, yo digo, pues esto, y entonces brindamos y bebemos y así tenemos como al menos, antes de empezar la conversación de amigas o lo que sea, has tenido como unos 5 minutos de reflexión de tú qué necesitas, Adoro. qué quieres. Quiero jugar contigo a esto. Luego jugamos. Luego jugaremos cuando estemos ya, que haya pasado todo y podamos tener ese momento y ese espacio para reflexionar y jugar más a gusto. Que bueno, que estamos aquí jugando otro juego.
que es un experimento sonoro, porque esto no deja de ser un experimento sonoro. Me gusta, y se llama tu juego, es el juego de Jacob. Ya está, el juego de Jacob. Bueno, eso dicen ellas. Pero te lo dejo y lo puedes patentar tú también. Adoro. Sí, es muy Bueno, bonito. no, jugaré siempre al juego de Jacob con esa acentuación además. Qué Muchísimas bien. gracias. Muchísimas gracias a ti, un placer. Y a prepararos que esto empieza. Nosotros vamos a seguir un ratito jugando a diferentes juegos. Por esta mesa hoy van a pasar Marta Alonso Tejada, Paula Quintas y Martín Blanco, que están jugando a que Habanea salga adelante, que a veces está difícil. Gracias, Jacob. Gracias, un placer. A ver, Marta Alonso Tejada, benvida de novo ao Cal de Habanea. Como me gusta esto a mí. ¿Verdad? Sí. Estamos moi ben aquí, tenemos que decir. Porque estamos bastante resguardadas. Pois sí, a verdade é que sí, porque hoxe acabo de estar peinando para estar aquí tamén. Porque este é un podcast que ten cortes e ten vídeo tamén, entón a nos gusta nos ver favorecidas, non? A xente gusta nos ver que estamos favorecidas aínda que estemos traballando en condicións. Feitas polvo, ¿no? Sí, un poquinho. Pero sobre todo porque polo poder documental que ten este podcast, Ya. non? Non vamos a quedar para sempre, bueno, sí. Así ca pestaña posta e tal. Vouche pedir, Marta, que pegues o Vale. micro a cococha, todo o que podas, Veña, para que quede todo documentadísimo. que nada falte. Sabes o que pasa? Que hoxe viñemos a xogar a este podcast, porque este capítulo monográfico en Foz vai e versa sobre o xogo, sobre as dinámicas que podemos ter pois para salir do rego, do convencional, aplicalo un pouquiño a facernos a vida como máis divertida. E eu estaba pensando aí dándolle vueltas a como íbamos a facer isto hoxe, e digo, pois, realmente a cúpula de Habanea, el cónclave, estabades facendo un xogo. En un momento dado empezastedes a facer unha gincana por toda Foz buscando o sitio óptimo para poder realizar hoxe os espectáculos de Habanea. Contame un pouco como foi isto. Bueno, sí, casi como que sempre é un xogo, porque ti tes como múltiples opcións que dependen de outras múltiples opcións, como por exemplo o clima neste caso, e vas facendo como un xogo de descartes de colocación de posibilidades ata que chegas á opción que máis te convence e que nunca sabes se vai a ser a mellor. E despois sigues lle dando voltas, non? Porque pois a nosa primeira opción era o Pradón, e eu ainda estaba pensando, claro, que se non chove, non estar no Pradón hoxe, pero entón me chama Ceci, que está ali coa furgoneta, e me di, Marta, estou no Pradón, e eu, ai, non me digas que fai boísimo, e me di, a furgoneta móvese de lado a lado. Ben, Xa. O Pradón xogamos ben a partida, entón. O Pradón é esta unha parte. punta de chea de un prado de erva con vistas ao mar, vese toda a praia da Rapadoira, e como final dun paseo espectacular e de ensoño que aquí en Foz. E claro, os espectáculos ali lucen o que teñen que lucir unhas pezas da categoría da que estamos falando, pois en espazo non convencional aquí en Habanea. O que pasa é que agora, en lugar de perto de onde estamos, como se chama esa praza? A Praza de Cabanas, A non? Praza de Cabanas. Bueno, é Praza Rosalía de Castro, pero chamanlle comúnmente, non sei moi ben por qué, Cabanas. Pois está guai. Sí. Ten dous moi guai, nomes. Sí. Pois mira, un nome e un alcume, estupendo. Imos falar do xogo hoxe. Eu quería así entrar a cañón, pero poñéndoche un xogo, Marts. Vouche dicir palabras e ti tesme que decir sen pensalo moito outra de rebote que a ti che resone con eso. Veña. Estás lista? Sí, sí. Vale, perfecto. Pois a primeira palabra é Habanea. Aire. Toma. O ar. A segunda palabra é danza. Movimento. A terceira palabra é profesión. Cangrejo. Bueno, pues claro que sí. Un poquillo más adelante, un poquillo más atrás y siempre cubiertos. Seguinte palabra sería amor. Ben. A seguinte palabra sería equipo. Cancha. Muy bien. Bueno, si quieres parar a psicoanalizar alguna. Chan, chan. Canchan, canchan, canchan. E por último, vouche decir convencional. Aburrimento. Eso es. Por eso estamos en espazos no convencionais.
Moi ben, así dispárase a imaginación. Sí. Quería che preguntar tamén que supón para ti como directora deste festival, bueno, pero ti fas moitas cousas que teñen que ver coa creación artística e co mundo da cultura. Eres xestora cultural, eres bailarina, actriz, directora de escena. Que significa para ti, dende este contexto, a palabra xogo? Pois para min a palabra xogo significa estar conectada co presente e abrir a posibilidade a algo que pode aparecer de verdade entre a xente que hai ali, o momento e o que se respira, o que se sinte. Claro. Sí. Que guai. Sí. Hai que estar atenta para o que poida pasar. Entón pode haber xogo en calquera parte. Sí, de feito, bueno, eu cando, por exemplo, a min o que é a repetición Ajá. é algo que me agota. Quero dicir, eu podo facer como repetición porque está guai facelo para especializar, pero sempre para romper nalgún momento con algo que sexa un vibre único dese instante que faga que esa repetición cobre sentido. Se entende? Sí. E aí onde aparece o xogo, non? Vale. Romper esa repetición, ese o asegurado, o constante, o controlado, non? Ok. Entón para ti tes unha rutina desrutinizada. Exacto. Eu se teño todo controlado, entón descontrolo. Se está todo descontrolado, Claro, por eso te meten nestas leas de organizar un festival Bueno, itinerante. Ala, pois a mellor acabamos de descubrir que ten moito que ver con co espírito. Pode ser, pode ser. Pode ser. Queríamos destacar unha cousa que está acontecendo agora, porque despois daremoslle voz a esas persoas que están ali na procura dos públicos, que é unha cousa única deste ano, da que aínda non falamos neste podcast, que é a mediación Happening Clown. Que nos podes contar un pouco desto? Bueno, pues isto foi unha idea que está sendo un experimento que precisamente como unha intuición que se arroxa, se lle dan unhas determinadas formas para ver isto en verdade que formas pode tomar nos distintos contextos aos que vamos, non? Faise un pouco dende o ano pasado analizando pois como funcionan os espacios, en concreto pois Foz. Nos todos os anos propoñemos unha dinámica que é un obradoiro e claro, resulta que en Foz a xente está na praia, entón ese obradoiro a xente non sae da praia para meterse. Vamos, que o ano pasado, claro, viñemos e estábamos propoñendo un obradoiro e a xente non estaba, había que ir buscala. Entón se nos ocurriu, bueno, pois se a xente non ven, teremos que ir co obradoiro a onde está a xente. E aí apareceu unha imaxe que era unha especie de bañista baixándose a praia coa pluma do Abanea, montando número, convidando a xente a bailar, bailando un pouco e deixando que eso fluise, e a última imaxe era todo o mundo metido no mar bailando e chapoteando. Entón hai unha isto foi unha persoa... primeira imaxe. E de aí, pois, hoxe, bueno, dende que comezamos en Ames, pois hai unha persoa que comezou a poñer corpo a esta idea, que é Martín Blanco, e que como unha idea moi aberta, pois, hoxe tamén está Paula Quintas con el, buscando cales son os lugares nos que propoñer este xogo, non? Para a xente. Estamos nesta vila da Mariña Lucense, en Foz, no que duplica ou triplica a súa poboación nestas datas de verán, e ali están dúas persoas a procura destes públicos para que non se perdan esta sorpresa, que tamén é unha sorpresa para nós porque cambiou de lugar e cambiou de horario. Sí, hoxe, a xornada de hoxe é un xogo. Total. É casi como onde se vai a colocar o taboleiro onde se vai a xogar esta partida de danza, e como se sae sol, vamos ao Pradón. Se sae choiva, vamos ao interior. Se sae vento, vamos a Cabanas. Pero hai que decir unha cousa, que isto conleva un esforzo extra. Antes falábamos con Jacob que o amor é o que move o mundo e que algo de amor debe de haber por isto, porque non é, si vamos aquí, pois facemos, non é estar nunha tarde de domingo tomando decisións aleatorias porque tes todo o tempo do mundo, non. Supón... É pasarse a noite anterior sen dormir para chegar hoxe aquí con todas as posibilidades, probalas, facer o análisis e facer esta decisión intuitiva de que vai a ser o mellor. Aparte de que, bueno, non se estivemos por aquí localizando, coñecemos todos os posibles espacios,
están grabados en vídeo, estivemos repasando os vídeos antes de chegar aquí. E despois pois vendos en directo. Estamos chamando a Meteo Galicia, ao rapaz de Foz que nunca falla, que Ostras, que é que esta é unha adianta persona, a min a gustaríame meteoroloxía. falar desta persona agora, decir que en este periplo, porque isto está asendo de pronto, esta entrevista contigo está se transformando para que nos coiten unha masterclass de como montar festivais in extremis e que se xoguen e que participen e que atravesen todo, estando despertos, sin ter unha infraestructura loquísima detrás, ningún fondo, KKR ou as siglas que sexan, detrás apuntalando. Entón, dentro desto, si as cousas se fan así, non? Como un pouco con profesionalidade, pero estando abertos, aparecen cousas moi máxicas. E apareceu este señor. Hai 2 anos, non? Foi? Cando pasou que coñecemos este señor? Hai 2 anos... Non, quería que me contaras un pouco de onde ven non este... sei se me falas do meteorólogo. Sí, o meteorólogo. Pois o sea, nos coñecemos o meteorólogo a través de Pili, que é a técnica de cultura daqui de Foz, e é unha persoa a que ti lle chamas por teléfono, non? Sí. Dicindo, ben, e el acerta. Pero el non é meteorólogo. Non, pero non sei exactamente en que traballa, tampouco é o Pulpo Pol, non era o do Claro. Pulpo que acertaba. Pero así. el é de Foz, pero eu creo que el é como carpinteiro ou algo así, que vive en Asturias, pero sabe máis do tempo en Foz que que Meteo ninguén. Galicia. E entón el pode estar en calquera lugar do mundo nas antípodas de Foz, que sabe perfectamente se vai chover, se non. Entón hai que consultalo. Entón, para el, chove a partir das 9:30, 10. Pois si el di que chove a partir das 9:30, 10, que hai que creelo como se fora Tal cual. así. E entón, xa para rematar, Porque eu quedaba aquí, vamos, 4 horas. Tiñamos Sí. hoxe longametraxe de podcast. e podíamos facelo, o que Bueno. pasa é que nos gusta tamén que sexa unha cousa dinámica. Claro. E cando veñan aquí Paula e Martín Blanco, tamén queremos darlle o seu espazo. Quería preguntarche, Que? Marta, cal é o teu xogo favorito? Exista ou non existe, quero decir, este a marca registrada ou non marca registrada. Pode ser de mesa, pode ser destos que se coñecen de primeira infancia. Pode ser rol, pode ser... A ver, vou a dicir, eu últimamente xogo moitísimo ao Virus coa miña O filla, Virus. que é moi divertido, O un xogo Virus de é de cartas, cartas. un xogo de cartas. Pero un dos meus xogos favoritos era o Catán Colonos, Por que colonos? porque chamase Colonos. así, es Colonos de Catán. Colonos de Catán, vale? Chamase así. Nunca xogaches, Es que a min o Catán abúrreme un pouco. pero xogaches. Sí, eso Vale, isto a de min te cambio encántame. de madera Sí, por palla, Sí, por... te douche unha ovella por 2 leñas. Cambias ovellas tamén? Sí. Tráfico de animais. Bueno, Hai non está mal. ovellas, leña, E barros. o colonos? Barro, tamén hai Porque barro. vas colonizando. Claro, vas colonizando as cousas. Pois mira, agora mesmo é un momento perfecto para dar o pé de saída. A ver se pola noite xogamos un Virus, nin que sexa que é rapidiño, porque está chegando a xente do Concello de Sí. Foz a traernos as cadeiras e hai que lles É decir verdade. como hai que colocalas. Eso é. E isto é parte da dinámica dun festival. Así que, benvidas ás entrañas do Abanea, nos continuamos. Gracias, Marta. Encantada. Ainda non chegaron Martín Blanco e Paula Quintas, pero estamos aquí ca persoa man dereita deste podcast que fai que sexa posible. Sergio Alfonso Agra. Hola. Está o micrófono encendido. Sí, xa veixo. Hola. Que tal? Como estás? Moi ben, a verdad. Aquí en Foz. Aquí en Foz, explica un pouquiño cal é a túa o teu rol dentro deste festival de danza itinerante. Pois eu supoño que sería como a chave inglesa daqui, non? O mozo de pista, o hai que tirar cable, hai que cargar cousas, hai que montar cousas, hai que... Sí, non sei, conseguir aguas ou non sei, o que sea, o camiño que me manden, eu estou aquí para que me manden. Mira, claro, que como está aquí para que manden, pasaba por aquí e dixenlle, Sergio, senta pouco entre que veñen Paula e Martín de facer o happening, porque estivemos antes falando con Marta que un festival leva como moita caravana detrás de Sí, cousas sí. que suceden, moita infraestructura que se necesita, e entre ela mans de xente desperta, ollos, pernas e de todo, corpos en definitiva,
que poidan axudar a que isto suceda. Corpos en movimento, e como é un festival que é itinerante, Sí. vamos, sí, non? Sí, Que se desplaza por toda a xeografía, pois hai que desplazar toda a técnica e todo o equipo e toda a produción e todo por todos os lugares, entonces necesitanse mans e corpos para movela. E, bueno, alégrame ser aquí a chave inglesa tamén deste podcast, mentras non chegan Paula e Martín. Unha pregunta, porque Dúas. ti é a primeira vez que ves de vir e que ves de ver o Festival Abanea. Correcto. Que impresión che causa como públicos? Que é o que se pode atopar o público cando ven a este festival? Son dúas preguntas bastante diferentes. Sí, Que veña, pois impresión me causa e que se pode atopar o público? claro. Cal queres que che conteste primeiro? Primeiro a primeira. Que impresión me causa? Sí, claro. Unha impresión positiva, en primeiro lugar, e coido que necesaria, porque é a chegar a danza e este tipo de danza en concreto e este tipo de exhibicións, pezas, espectáculos de danza contemporánea a lugares que ao mellor non chegarían ou non terían os públicos destas vilas, destos povos, aldeas, non terían que desplazarse ao mellor a algún sitio onde houvese un auditorio con unha programación concreta, incluso sin programación concreta, porque aquí hai pezas neste festival que pisan Galiza gracias a Únicamente este festival. con esto, sí. Colectivo E non hai Banquet, por auditorio. exemplo. Claro, non hai auditorios que as recollan nin siquiera nas grandes cidades de Galicia. Efectivamente. Entonces, Aldeas aínda non chegamos, vamos por vilas, foce unha bueno, vila. sí, vilas, povos. Sí. E entón que se pode atopar o público? E que se pode atopar o público? Pois o público podese atopar dende eso, dende pezas de danza contemporánea excelsas que non van a topar nin nos mellores auditorios das grandes cidades de Galiza. E imagínate, tópalas así na vila túa, de repente sales á rúa, vas ao parque, boa, pum, Festival Abanea. E entonces eso xa é grato. E logo que máis se poden atopar que é diferenciador de outros tipos de festivais? Pistas de baile onde son interactivas e poden bailar e las mismas expresarse con movimento e co corpo e sobre todo confluencia interxeracional, supoño que ver a persoas moi maiores, persoas moi cativas, persoas de mediana idade, persoas xóvenes, senior, Xa, que se conectan todas un pouquinho a través bailando, da danza. sí, e bailando e movéndose todas xuntas entre elas, porque logo das pezas, non? Hai un espacio de discoteque, guateque, vamos a decir. Onte mesmo en Marín foi super heavy esta imaxe, porque Sí. había crianzas moi pequeniñas bailando alrededor Sí, de mulleres bastante maiores que non coñecían de nada e que de pronto estaban compartindo un linguaxe propio. Nas pistas de baile hai que decir que hai moitos hits. A ti cal é o hit que máis ves que baila a xente? Cal é o hit que máis vexo que baila a xente? Porque eu teño clarísimo. É que non sei nin como se chama. Eu sei que hai un que é así como medio tradio ou algo así. E que a xente se ponga a bailar a muñeira. E que a xente se ponga a bailar a muñeira e tal, pero de repente como que rompe con un putum, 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 putum. Sí, anda repicando pandeiro. Creo que pode ser. De quen é isa? De Lontreira ou... Pois a verdade é que non sei de quen é o remix, pero é unha copla popular. Eu tamén che iba a decir o Aserje. Que Aserje... Sí, ese tamén A o peta, xente? pero ese tamén é un remix que lle meten como tecno, entonces mola, porque a xente máis maior sí que está co pasito, a chavalada tamén se sabe el pasito, Pero de pero de pronto- repente todo o mundo vai a... E iso é impresionante. Ese é super guai. Sergio, por último, quería preguntarche cal é o teu xogo favorito, porque este capítulo é un monográfico O acerca meu do xogo. O teu xogo favorito pode ser de Besa, pode ser do que sexa, exista ou non. Jacob Gómez, por exemplo, acaba de comentarnos antes que o seu xogo favorito é un xogo seu propio. Que se monta ca xente cando están antes na mesa, fan un brinde, din as cousas que desexan puramente e iso lles abre un espazo de conversa. Marta un que xoga ca súa filla, que é o Virus, maravilloso. Se ti non o tes claro, pois nada, pois o teu xogo favorito pode ser sobrevivir. No, a ver. sabes? Que tamén é un xogo a veces. Estou entre dous, que sería o xadrez, Ok. porque me Xogo... parece... Bueno, vale. Sí, é un xogo, non Un é? xogo, un deporte, bueno. Sí,
Sí, é un deporte, o fútbol tamén é un deporte, tamén é un xogo, non? Sí, é verdade, depende da xerencia. profesionalización que lle metas ti, non? Que lle imprimas ao xogo. Total. Pero o xadrez, porque me parece unha comunicación sin falar bastante entre dúas cabezas, bastante profunda e potente. E por outra banda sería o Age of Empires 2. Si tes a edición Conquerors, mellor. Vale, estupendo. Eu creo que veñen por aí xa os mediadores. Vamos a... Aí sí, mira, aí están. Aí están. Ostras, ben. Aí os van. Así que nada, vamos a recibir agora mesmo a Martín Blanco e a Paula Quintas. Por favor, vayan entrando aquí con nosco. Qué bonito es Foz. Gran xente. Estamos agora mesmo, estás escoitando a Martín Blanco e a Paula Quintas que veñen de... Que vides de facer? Contádeme, por favor, que vides moi contentas. Pois, bueno, vimos un pouco, non, de tamén comentar o que está acontecendo este día un tanto adverso meteorolóxicamente, informando sobre todo dos cambios, informando a todas esas persoas que están disfrutando tanto do mar como do terraceo como do paseo. Animando un pouco a xente que estaban aburridos ali, estaban de terraza pero sin falar, non falaban. E chegamos nós e pusémonos a bailar, bueno, fixeron de todo ali a xente. A dinamizar un local. Bueno. E de feito, queres contalo ti, Martín? Invitarnos a tomar algo ali despois, porque xeron esta xente. Totalmente. E estuvemos, por eso chegamos tarde. É boa xente a de Foz, é boa xente. Hai que decir que, claro que é boa xente porque estamos aquí no bar O Chícharo, non sei como se chama este bar. Chícharo, sí. Estamos no bar Chícharo e están cedéndonos amablemente esta mesa que van nos botar enseguida, porque aquí estás empezando a encher de xente que ven a tomar algo e a ver os espectáculos despois. Hoxe temos unha programación estupenda e ademais estamos neste podcast falando do xogo. Do xogo. Que significa para ti cando que pensas ti, Martín, cando digo a palabra xogo? Martín Blanco, que é artista, performer, improvisador, payaso, un gran fan do buceo e da tontería. Sí, sobre todo de eso. Que significa a palabra xogo para ti, querido? O xogo para min é super necesario e fundamental, sobre todo nesta profesión de interpretación, o todo que teña que ver co mundo de estar exposto a xente. O xogo é super necesario. Bueno, minto, para todo o mundo é moi necesario, porque é unha maneira tamén de... Bueno, eu utilizo sobre todo, vou falar desde min. Eu utilizo para cando teño que estar diante de xente, penso sempre que é un xogo para min, tanto cando estou actuando como que estou, porque me permite estar desde un lugar e enfocar as cousas desde un lugar moito máis divertido, amable, máis, non sei, que a xente conecte moito máis. Como xogo é o primeiro que facemos desde pequeniños, entón xogar é fundamental e por favor nunca hai que deixar de xogar nunca. Con 90 anos vou estar facendo parvo. E cal sería o teu xogo favorito, Paula Quintas? Cal sería o teu xogo favorito? Pode ser inventado ou por inventar? Pois en xeral a mí me gusta inventar as cousas, porque non me gustan os patróns. A verdade é que non me gustan os patróns. Entón, bueno, un pouco pois tamén por continuar un pouco a pregunta que lle acabas de lanzar a Martín Blanco, eu considero que sí que os adultos nos esquecemos de xogar. É super importante, o sea, eu, bueno, me dedico a esta profesión tamén e sobre todo os meus espectáculos sí que xiran tamén moito en torno a esa participación, a ese compartir. E moitas veces un xogo ten códigos, poden ser máis sinxelos ou máis complexos, onde calquera persoa entra. E por que non seguir xogando, non? Non tes que ter fillos para xogar, porque senón te descontextualizan ás veces nos parques, non? Cando de repente ven un adulto subido a algo e din, non? Hai unha cosa que faz ti es artista multidisciplinar, circense, bailarina, intérprete e docente tamén. Esta parte túa da docencia, ao mellor che conecta co xogo a hora sabes, como se foran vasos comunicantes, a túa faceta de docente, de investigadora, co artista. Hai algo aí que se une? Sí, eu penso que a docencia, non, a chegar sobre todo tamén as ferramentas corporais, pois vendo unha parte un pouco máis de iniciática, unha parte como máis, digamos,
en profundización, do corpo, sí que creo que dentro do xogo todo se livianiza, é dicir, o conceptual, porque ao final o corpo é comunicación non verbal, entón a expresión, non? Penso que o xogo todo entra máis sinxelamente. Incluso académico, porque ás veces non? O académico tamén queda en cuestións un pouco máis, pode ser densas ou parecer densas. Entón o xogo sí que é certo que xenera mellor unha base como máis neutra de comprensión. Total, total. Quería comentarvos, vos xogades Que ben entón, fala esta non? muller, que ben fala. Que estabas mirando con unha cara, Martín, que o gallá xente que alguén che mire como miras ti a Paula Quitas cando fala, é genial. Porque eu estou enamorada desta muller, foi a primeira persoa así que me enseñou o mundo do movimento, da danza, entón eu admiro un montón a esta diosa do movimento. Eu o admiro igual. Ai. Estamos a partes iguais. Aquí estamos os dous con estos super outfits playeros, que non está para nada un día de praia, pero complementados. Mira, levamos unha caña, eu vivina moi rápida. Martín, que hai que decir para a xente que só este escuitando este podcast que Martín Blanco está sentado aquí nunha terraza con dous manguitos e unhas gafas de bucear, e Paula leva, hoxe foi a perruquería, e leva tamén unhas gafas tuneadas con un montón de lunares espectaculares. É unha melena pelirroja, pero tremenda. que che veu facer aquí a competencia. No, a ver que te o pelo máis rojo. Ela gana menos bastante. Pues mira, está moi ben similar. Sí. Sí, é que Súper similar. hai unha cousa, eu son pelirroja e me custame moito de manter, porque teñir o pelo, soy teñida, ainda que non me pareza, pero teñir o pelo é un traballo que flipas, se debilita. Estou pensando en comprar unha perruca como a túa, porque es que estás perfecta. E mira, sabes o bo disto? Que? E vou a decir a todas e a todos. Dilo. Que en realidade te levantas e se non tes moito tempo, estás preparadísima. Que parece teu pelo, é unha pasada. Verdad? Es guai. Quero facervos unha pregunta. Vos, falando dos xogos, porque ás veces xogar pero tamén bueno, a ver que engaña. Sodes competitivos? A ver, é que eu vou dicir unha cousa, porque isto do xogo tampouco que sea jajaja, porque ti vas a xogar con un neno, Vale. e de repente estás a xogar como, bueno, facendo como que é o neno que che di. A ver, ou xogas ben ou aquí, ou xogo solo. Entón, Claro. xogar é importante tamén facelo ben, non é como, para distraer, no. Xogar hai que estar. O xogo tamén é moi intelectual, O xogo é é moi dicir, non é por solo o que pensamos en un xogo al uso, Eso. sin comprometerse. Eso non, é xusto, hai que comprometerse co xogo. Non eludas a pregunta, eres competitivo ou non eres competitivo? Eu e ti sábelo perfectamente. Por eso te Carlota fago esta pregunta. Musqueira son unha persoa moi competitiva cando se trata. Si non gana. Eu teño que ganar sempre. Es que tes moi mal Sobre todo perder. Dices Sí, mal perder, Pois Paula. eu vos podo contar unha anécdota. Por favor. Que? Oi, Eso claro. está sinalando unha ferida, unha marca que ten na... Estou sinalando Dos como moratóns. un cambio dérmico de pigmento o cal se Dérmico. produciu neste festival aproximadamente o martes 15 de xullo sobre as 10:30 da mañá. Dou fe. Por qué? Porque era un xogo. E por que me matomei a perna? Por a competición. Esa é a miña Pero resposta. que estabas xogando? Era un xogo como de dar palmas así e hai que chocar cas túas mans nas pernas. E Paula estaba con todo. Que On era fire, totalmente innecesario, pero Paula daba o 100% neste xogo. Pero isto fixéchelo ti cas túas Sí, mans? sí, nos dous lados. Ostras, Paula, por favor. Ah, pero xa pasaron varios días, Hoxe estamos Sí, a sí, sábado. foi o martes. O Estamos xogo- a sábado, se ainda ten aí. Queridas amigas, o xogo é unha cousa moi seria, como tamén é unha cousa moi seria que xa está empezando a amainar un pouco o vento e a chegar a xente, Sí, así por que favor. deixamos vos porque isto ten que continuar e imos a ir coa programación de danza neste cuarto día de Abanea, penúltimo día de festival, provincia de Lugo, Mariña Lucense. Nos marchamos e quedamos en Foz. Canle Abanea é un podcast que expande o Festival Galego de Danza itinerante Abanea. Os episodios foron gravados en directo en cada unha das localizacións. Se che pica a curiosidade, podes coñecer máis sobre o festival en abanea.gal ou nas súas redes @abaneafestival.